Boa tarde, señor presidente, señorías. Máis aló dos discursos, de algún discurso narcotizante que tuvemos que soportar hoxe. Eu creo que a ningún de nós se nos escapa que o presente debate de orzamentos ten lugar un momento histórico clave para a supervivencia dos servizos públicos. Servizos públicos como elementos fundamentais dun Estado democrático dirixidos a garantir os dereitos básicos da cidadanía. En Alternativa Galega de Esquerda vemos denunciando a tasacidade, a veces ata a desesperación, os recortes no ámbito da educación e da cultura, e os enmarcamos dentro dun proceso ideolóxico de cambio de modelo social, un proceso de devaluación da identidade do povo como colectivo crítico e ilustrado, dirixido precisamente á mercantilización da educación, da sanidade, dos servizos sociais, da cultura, que pasan a convertirse así en productos ao servicio do mercado. Os números falan por si solos. Vamos salvarse a recorte en educación de máis de 150 millóns de euros, mentras adican 237 millóns a subvencionar o ensino privado. Máis de 1.000 millóns en 4 anos. Diminúen o financiamento universitario máis de 20 millóns de euros, mentras adican 28 millóns ao ensino da religión. Máis de 200 millóns en 4 anos. Recortan máis de 18 millóns de euros a partida destinada a cultura, mentras dedican máis de 9 millóns á Fundación Cidadana da Cultura, o 15% do orzamento deste apartado. Reducen a metade a partida destinada á normalización lingüística, mentras incrementan en 182.000 euros a partida dedicada a gastos en asesores, persoal eventual e altos cargos. E poderíamos seguir así por todas e cada unha das partidas desta sección. Como ven, señorías, non é un problema de recursos, senón de cales son as prioridades. De definir o modelo, e o seu modelo está claro, queda perfectamente definido pola LOMCE, como tamén queda definido polo informe BER sobre a universidade. Este informe, feito por un presunto comité de sabios, nove sabios, debe ser que non atoparon máis no seu entorno, nove sabios que anuncian unha gobernanza universitaria xerarquizada e antidemocrática, con rectores plenipotenciarios designados pola administración e unha total sumisión académica aos caprichos do mercado. Así o anticipa xa o proxecto de lei de universidades que vostedes veñen de presentar e así se confirma nestes orzamentos, nos que vostedes suben as tasas, baixan as bolsas e precarizan o profesorado con baixadas de salario e coa supresión de postos de traballo. Unha universidade que conta con 600 empregados menos dende o ano 2010. En base á non renovación de contratos de investigación, xubilacións que non se repoñen e supresión de postos de profesorado asociado. Esa é a realidade. Galicia é a quinta comunidade pola cola en I+D, máis si de todo o Estado, adicando un 0,9% do PIB á investigación, moi por debaixo do 1,3% da media española e non digamos xa o 2% de media que ten a comunidade europea. Esa é a súa receita para sair da crise. E por iso ten a comunidade universitaria como a ten, movilizándose precisamente hoxe e mañá, señor conselleiro. A xente non se manifesta, como vostede di, porque por puro aburrimento. Estamos chegando ao esperpento de obrigar a pechar na universidade o único grau de lingua e literatura galega que temos na universidade galega. Que será o seguinte? Pechar o Parlamento, supoño. As nosas emendas non se conforman con poñer parches a este seu modelo fracasado, senón que apostan por definir un novo modelo. Un novo modelo que defenda a educación pública, a educación laica e democrática e de calidade, que chegue a toda a cidadanía. Un modelo que defenda o acceso universal á cultura en tanto que dereito dos povos. Nos non facemos parches cos seus recortos, senón propostas alternativas. Revertimos as súas prioridades e propoñemos profundos cambios estructurais que estén á altura dos desafíos que se nos presentan. Por todo ello, o Grupo Parlamentar da Alternativa Galega de Esquerda presenta 4 emendas de reducción do estado de gastos da sección 9 destes orzamentos que se aplican precisamente nos 3 apartados que mellor definen a política mercantilista reaccionaria deste goberno. Unha primeira emenda baseada na supresión das subvencións aos centros privados a través dos chamados concertos educativos. Unha segunda e terceira emenda para retirar os fondos destinados ao ensino da religión nas escolas públicas. E unha cuarta emenda para a disolución da Fundación Cidade da Cultura. Estas emendas de reducción de gasto nos permitirían obter 156 millóns de euros que adicaríamos a aumentar o estado de gasto dos apartados que máis adiante explicaré. Como dicía,
Na primeira emenda propoñemos a supresión progresiva dos conceptos educativos, iniciando en este exercicio unha diminución do 50% dos existentes. A Consellería de Educación vende presentar no seu proxecto de orzamentos, como xa se dixo, unha reducción de máis de 150 millóns de euros mentras adica 237 millóns o ensino concertado. Son, polo tanto, unhos orzamentos que precarizan ata insoportable o sistema educativo público e, por conseguinte, potencian o ensino privado. O sistema de conceptos atópase neste síntese totalmente desvirtuado e non cumple ningún dos fins para os que en principio foi concebido. En Galicia existen 241 centros de ensino subvencionados a través de conceptos. E isto sucede no país de Europa con máis concertos, o terceiro país de Europa con máis concertos educativos. O 64% destes centros atópase en só 7 dos 367 concellos de Galicia. O 76% dos centros privados están en vilas ou cidades de máis de 20.000 habitantes. Non hai ningún centro concertado en ningún pobo de menos de 4.000 habitantes. Os datos do Ministerio de Educación son claros. Denuncian e fan poñen de manifesto que os centros públicos atenden o 78% de alumnos con necesidades educativas especiais, unha cifra que chega ao 90% cando falamos de alumnado inmigrante. En definitiva, asistimos a unha nefasta organización do sistema educativo coa que se reserva recursos e privilexios para os centros privados e precariedade e marxinación para a educación pública. O modelo educativo que defende o goberno do Partido Popular é un modelo no que o ensino público ocupa cada vez un papel máis subsidiario e residual. Un modelo educativo no que, baixo o pretexto da chamada liberdade de elección de centros para as familias, o que se pretende que lle saia gratis o colexio a unha minoría, mentres que para o resto, para a maioría, queda unha escola masificada ou despoboada, segundo donde se atope, e sempre sen recursos e deteriorada. Pregúntome e preguntámonos desde o noso grupo que liberdade de elección de centro teñen as familias dos nenos de Cervantes ou que liberdade de elección de centros ten unha familia da Budiña. Desde a Alternativa Galega de Esquerdas non discutimos a liberdade de elección de centro de ninguén, pero entendemos que aqueles que non desexen empregar unha escola pública, laica, gratuita, poden facelo, sin dúbida, pero que o fagan cos seus cartos. O Estado debe garantir unha escola pública e de calidade que chegue a toda a ciudadanía. Debe garantir o dereito a educación e poñer todos os recursos ao servicio deste dereito. Todos os recursos deben ir destinada aos centros públicos, moito máis nun momento de crise como actual. Por todo ello, consideramos prioritario suspender progresivamente os conceptos educativos con centros privados de ensino, reservando recursos detraídos para o mantenimento da rede pública de centros, preservando e mellorando a calidade do sistema educativo público galego. Así o contemplamos na primeira emenda, cunha reducción, como xa dixen, do 50% dos conceptos educativos e mantendo aqueles estrictamente necesarios nesta primeira fase. Deste xeito, poderíamos dispoñer de 118 millóns de euros, na mente se realiza unha progresiva previsión de diminución de centros para os vindeiros exercicios orzamentarios. Esta cantidade, como dicía, iría dirixida a incrementar conceptos que consideramos prioritarios, urxentes. Por exemplo, 20 millóns de euros a reforzar o financiamento das universidades e compensar deste xeito o recorte cometido por este goberno. 2 millóns de euros para bolsas universitarias, 60 millóns de euros para facer un ambicioso plan de construción e dotación de centros de ensino públicos. 11,5 millóns de euros para contratación de profesorado, 3 millóns para comedores escolares, 2 millóns para formación e perfeccionamento de profesorado, 2 millóns para programas de prevención do fracaso e abandono escolar, 3 millóns para normalización lingüística, unha partida que vostedes reducen a metade, 3 millóns para un programa de nova creación sobre atención a diversidade, señorías, esa é a clave do éxito escolar e non a competitividade, 5 millóns para un programa de nova creación para apoio ao ensino no rural, o ensino rural, que vostedes están a condenar ao exterminio, e 6,5 millóns para ampliación, reparación e melloras de centros de ensino que se atopan, en moitos casos, nun estado de progresivo abandono. Por o que se refire ás emendas segunda e terceira, baséanse fundamentalmente na retirada dos fondos destinados ao ensino da religión. En Alternativa Galega de Esquerda, consideramos que o ensino da religión e as prácticas religiosas deben quedar fora do ensino público, nun estado laico e aconfesional, máis se cabe nun goberno que en aras da austeridade elimina
fondos destinados a ensino, fondos destinados a sanidad, fondos destinados a cultura, que son, esto sí, verdaderos derechos básicos de la ciudadanía. La Consellería de Educación vende contemplar los seus orzamentos para el año 2013 más de 27 millones de euros para el pago a profesorado de religión católica, mayoritariamente. Inviste más de 200 millones, como se ha dicho en los últimos 4 años en esta materia. Un auténtico escándalo. Desde Alternativa Galega de Esquerda consideramos que no se deben poner trabas a ninguna confesión religiosa. E respetamos profundamente las creencias propias de cada uno, que en su ámbito propio en particular puede tener. Mesmo pensamos que se puede ceder espacios en los centros educativos a cualquier organización religiosa, como a cualquier colectivo o asociación, pero siempre fuera del horario escolar y con recursos de cada confesión religiosa. O trato privilegiado y preferencial que recibe a la religión católica y a su tratamiento en el ensino público constituyen una desviación del marco constitucional e estatutario. Responde, en muchos casos, a acuerdos predemocráticos, por lo que debe ser superado, y debe ser superado de ser urgente. Con casi 28 millones de euros detraídos de este concepto, abordaríamos los siguientes incrementos de gasto. 2,5 millones de euros para gastos de funcionamiento de los centros de ensino. 2 millones de euros para reforzar las líneas de transporte escolar. 12 millones para sustitución del personal docente. 5 millones para restablecer de xeito progresivo o programa de gratuidad de libros de texto. 1,2 millones para contratación de personal cuidador e intérprete de signos. Reservaríamos incluso, dentro de esta enmienda, una partida para cultura, y más concretamente para inversión en intervenciones no patrimonio, las infraestructuras culturales, las actividades culturales de las asociaciones y los circuitos culturales como los caminos de la cultura. Por cierto, señor consejero, ustedes expulsaron por la fuerza a los colectivos de artistas en defensa de las artes escénicas y musicales que se picharon en la Ciudad de la Cultura la semana pasada. Curiosamente, nunca había asistido tan cheo de cultura como ese día, ¿no? Ustedes se os votan. Usted prometeu ese día diálogo. Esperemos que no sea otra de sus promesas incumplidas. En este sentido, y con lo que respecta a la enmienda cuarta, proponemos la disolución de la Fundación de la Ciudad de la Cultura, motivada precisamente por la propia inoperatividad de la misma. Consideramos que no sirve para nada concreto, puesto que fue un trabajo que debería realizar de forma directa la propia Dirección General de Cultura. La Fundación sigue manejando una proporción desmesurada del orzamento de la cultura, un 15% de los 61 millones que se eleva a cultura de unos orzamentos ya de por sí bastante febles y recortados. Pero en realidad, o igual que sucede con la Garey, buena parte de los recursos, dos terceras partes, dedícase a obras, equipamientos y servicios. De cultura, nada de nada. Proponemos, pois, la disolución de esta fundación en que su orzamento vaya destinado íntegramente a revitalizar y oxigenar el tejido cultural galego, a través de procesos de ayudas transparentes y equitativos que ayuden a redistribuir la riqueza cultural por toda Galicia y que contribúa, de una vez por todas, a realidad de la cultura en tanto que derecho de todos y todas los galegos y las galegas. Proponemos romper ese cristal de escaparate y liberar la cultura para que vuelva a rúas, os fogares, os povos, o povo. Proponemos dedicar los más de 9 millones de euros enterrados en este mausoleo faraónico en contrarrestar la disminución de inversión en cultura realizada por este gobierno. Así, daríamos prioridad fundamental a reactivar actividad audiovisual, a red de bibliotecas, a potenciar el sector del libro en galego y a lectura en galego, a potenciar la red de museos, mejorando el financiamiento del Museo del Povo Galego, Fundación Marco, etc. A potenciar la red de bibliotecas de Galicia, etc. Este acelerado, apremiado resumo de nuestras propuestas, resume, de xeito breve, con nuestro modelo. Este es el país que pretendemos construir, sí, señor consejero, no destruir, extender la cultura de la barbarie. Es lo que ustedes están haciendo, y eso es destruir la cultura de la barbarie y la cultura de la mentira, que es lo que ustedes están a hacer. Desde luego, no creemos que a xente se manifieste por aburrimiento. Hoxe ten concentraciones en Galicia en defensa de la universidad e educación a los que ustedes tienen que dar respuesta. Espero que en su intervención nos aclare qué ten pensado hacer a este respecto. Nos, ya lo anunciamos, vamos a apoyar las enmiendas Bloque Nacionalista Galego e do PSDG, tal y como se plantexaba na Comisión de Educación, y lo hacemos porque creemos que teñen un fío conductor común, que es un
fío no que coincidimos, a defensa do ensino público. Máis alá de pequenos matices nos que poderíamos entrar a debatir si tuviéramos a fortuna de que alguna de esas enmendas fosen admitidas. Moitas gracias.